traen unha filloa. Pode comer unha onda. Espero que esteades escoitando ben, eu escoito así algo aí raro, pero se non protestade. Bueno, moitísimas gracias a todos, o Concello, unha vez máis, un ano máis, que xa me vou convertir eu en tradición tamén como xenerais da Ulla. Benvidos, por suposto, a todas as autoridades aquí presentes, os xenerais da Ulla que son os protagonistas de hoxe, e grazas a todos vos por estar aquí, porque sen vos non habería festa. Así que nada, imos comezar como a todos os anos, uns saúdos moi especiais ca imposición dos mandís. A verdade é que este ano estiven a piques de non vir, porque sabedes que hai un mes que fui mamá, así que teño que estar moi pendiente da miña pequena, pero non quería deixar pasar este ano de estar con vos, así que nada, espero que esteades contentos tamén vos de terme un ano máis aquí, porque eu estou agradecida de estar na miña terra, que sempre comparto concello con Vedra, que me teño que lembrar de Vedra. Pois comezamos xa con un saúdo especial do alcalde de Boqueixón, Manuel Fernández Monín, cando queira con a palabra.
Benvidos á 36ª edición da Festa de Filloa de Lestedo. Esta festa, declarada de interese turístico de Galicia, foi unha das primeiras atraccións gastronómicas que da Filloa celebradas en Galicia. Pódese determinar que naceu como unha verdadeira aposta en valor deste produto característico do entroido galego. Creo que merece un gran aplauso os veciños de Lestedo. Moi bons días a todas e a todos. Saudar tamén a máxima autoridade deste palco, que son os xenerais da Ulla, este magnífico exército representando a casi a todas as parroquias que celebran xenerais nesta comarca da Ulla. Aquí van a dar 36 anos ao carón do Pico Sacro, este monte mítico e lexendario en donde o peregrino que ven a Compostela pode ver por primeira vez as portas, as torres da Catedral de Santiago. Viva a Festa da Filloa! Aquí temos a Uxía, que está lucindo o primeiro traxe oficial das Xeneralas do Ulla, que tuve o prazer de diseñar, pero, bueno, acompañada por Uxía, por Sonia, por Olaya, aquí arriba perdes a veces a palabra. Entón, bueno, eu quero que lle dedes un forte aplauso, porque é a primeira modelo xeneral do Ulla que está, a lucir chaqueta corsé, o sea, de muller, e con unha saia que, bueno, ao longo do día iredes vendo que é saia e é capa, e con un tocado que tamén é moito máis lixeiro e que é máis faciliño de levar, non por elo deixa de ser poderoso e moi lucido. Todo elo aderezado pois co escudo do concello, bordado en lentejuelas, pedrería fina e unha chamada a esa internacionalización que non me sai da Festa da Filloa dos Xenerales do Ulla, con un pico sagro máis grande e que vai camiño das estrelas, é dicir, estamos aquí no camiño de Santiago e todo eso trouxémolo aquí. Espero que vos guste. Pois seguimos agora xa co momento aquí culmen do noso acto, que imos dar agora paso ao pregón, o noso querido Ramón Castro, cando queira pode ir tomando aquí posición. Amigas e amigos de Lestedo, é unha inmensa honra compartir con todos vos este momento tan especial e emocionante do pregón da Festa da Filloa, que fai xa 36 anos segue a convertir Lestedo neste enclave máxico, os pés do Pico Sacro, na verdadeira etapa da Vía da Prata hacia Compostela, un referente clave do Entroido como festa de interese turístico de Galicia, e esperamos que pronto sexa de interese turístico nacional. É a capital mundial da Filloa. Ademais, aquí en Lestedo fai xa 15 anos un veciño, Orlando Vázquez, inventou unha máquina que xa é coñecida en todo o mundo e que é un dos atractivos da festa, o fiolleiro, esta fabulosa máquina artesanal con que se poden facer ata 1500 filloas por hora sen que se perda nin o sabor nin a textura originais. E como estamos no domingo de piñata, como seguimos no Entroido, quixera compartir con vos algúns personaxes que tamén queren vir á Festa da Filloa, como por exemplo, a ver se o recoñece. Me llena de orgullo y satisfacción compartir con todos nosotros este noble y necio producto que es la Filloa, un manjar de reyes. Sí, las filloas, qué ricas que están, son muy deliciosas y mucho deliciosas. En Lestedo, en la fiesta, no se equivoque, con las filloas y los xenerais da Ulla, cada uno con la suya. ¡Patebo, diga! No, joven no está, joven está en Lestedo, la fiesta de la filloa. Vos, filloas. Señora Simpson, ¿dónde está
Joder. Señor Simpson está acabando con todas las filloas. Esta maravillosa fiesta de la filloa del izquierdo es divina. Es una auténtica delicia saborear esta ambrosía llena de encanto. Fíjate, ¿cómo vamos a poner de filloa, chavales? Arréntame de mis 6.000 pesetas de whisky. 6.000 pesetas de whisky. Tranquilo, Cañita. Tómate una filloa, disfruta la fiesta, hombre. Esta fiesta de la filloa es nada más 9 millones de filloas. Después de las luces de Navidad de vino, the second top in the world es la fiesta de la filloa. Es nada más. Seguimos agora ca imposición dos mandís que xa todos coñecedes e que deseña Carmen Pichel. Ramón, outra vez, ponlle o mandil o alcalde de Boqueixón. Por favor, cando que irades. Como estades por aí? Con frío? Non, está ben. Mira que aguantades os del Estero, Estades aí todos quietos mirando pro palco, eu de verdade quedo asombrada, Por certo, xa teño localizadas as da festa da filloa da Baña, pero non queren subir. Non queren, pero andan por aí, Sí, hai que facer promoción da festa, senón... Se queres, podes falar algo, unhas palabriñas, se queres. Quedeche ben, Non a todo mundo lle servo gorro, tamén xo vou dicir, por exemplo. E xa teño visto aquí cousas de todo tipo, Sí. Os que non saben a poñer o mandil, os que non lle cabe o gorro, hai de todo. Pero sabes que teño xeito, non? O xeito fenomenal, non? Xeito, señor. Estás para foto. Ahora tengo que empezar a facer as filloas. Exacto. Agora que de por ali a botar unha man a xente del Estero. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias, de verdade. Gramer e blogueira gastronómica, que iso está moi de moda. Por favor, que pase por aquí e impón o mandil Rosa María Quintana Carballo, conselleira do Mar. Un aplausiño para Marité. Está ben ver no Instagram tamén e nas redes cousas de gastronomía, a verdade, non só cosas de caras bonitas, Pois temos que ter aquí pro ano que ven así un escalón ou algo, temos que ir anotando cousas. A Marité sí que lle ven ben este mandil para falar despois, no seu blog de gastronomía. Aquí din que che queda moi ben. Moi bons días a todos e todas. Simplemente quero transmitir o meu agradecimento ao Concello de Boqueixón e á Asociación Cultural da Filloa. Síntome moi orgullosa de recibir este mandil de honra e comprométome a seguir poniendo en valor a calidade e a tradición das filloas del Estero e desta estupenda festa. Así que viva a filloa, viva os Xenerais da Ulla e viva a festa a filloa del Estero. Muchísimas gracias, Marité. Belén García Sabio. É que me fai moita gracia porque é a primeira vez que ven aquí ao escenario e está comportándose perfectamente. Ademais, mirade como posa para as cámaras, Moitas gracias. Quero compartirlo con miña nai, miña irmá, que ganaron años atrás. Esto se ha convertido en una tradición familiar, ir ao concurso de filloas e en un pique familiar tamén. Vamos a ver quen gana o ano que ven. Moitas gracias, viva esta festa, é a primeira vez que veño e me ha encantado. Voltarei. Gracias. sin problema, non ves?
Pero quero diciros que estou moi agradecida por este agasallo tan bonito que me dechedes, que disfrutedes moito da vosa festa da filloa, e o dedico este delantal a todos estes cociñeiros que fan posible que esta festa sea a millor. Viva a festa da filloa! Iba a dicir algo, pero non sei se dicirlo. Digo, verdad? Dous homes collendo un mandil un ao outro. Se queredes velo nudo, podedes velo, o lazo. Por favor, dé a volta, dé esa volta, así un modelillo, dé a volta, dé a volta. Moi ben. Tedes unha labor co ano que ven. Hai que saber atar o mandil. Este que estaba aquí é moi grande, entón quedaba yo baixo eu. Pero usted non lle chega atrás, non? Quedaba baixo. Dale aí. É un honor estar aquí con tanta xente tan animada, pero gustaríame saber que a mar de italianas superan o principio desta festa. Como se facía antiguamente, como se iba buscar a fausca, a botar aos filloeiros, repartir a fariña polas aldeas, e logo de por recoller as filloas. Algúas traían moitas charamelas, pero non quedou ninguna sin comer. Así que dou as gracias a todo e que isto siga para adiante. Moitas gracias. En nome da Festa da Filloa de Lestedo e dos Xenerais da Ulla, que desde xa fai 13 anos aquí veñen a trancar cada domingo de piñata, queremos agradecer a asistencia e participación hoxe neste cuarto gran desfile de Xenerais a xente das parroquias de Lestedo, de Sergude, de San Pedro e Vilanova, de Vedra, de Santa Cristina de Bea, de Couso, Arnois, Vilariño, Teo, Cacheiras, A Estrada, Silleda, Touro e outras moitas parroquias e concello que viñeron hoxe aquí. Entendemos que Lestedo é a súa festa da filloa, o pico sacro que coroa o Val do Ulla, a terra dos Xenerais e a Raíña Lupa, dona de gran parte desta comarca, conforman un entorno ideal para que os Xenerais da Ulla agrupen os seus pequenos exércitos parroquiais e formen un gran exército e unha gran unión. Por eso, como pasou o ano pasado e seguirá pasando en anos vindeiros, convidamos aos exércitos de outras parroquias destes dominios a que se unan a esta demostración de forza e de unión. Moitos pequenos exércitos conformarán un gran escuadrón. E por isto, polo que a Corte da Raíña Lupa e a Comisión Permanente da Festa da Filloa van a condecorar neste día a un xeneral ou xenerala da Ulla pola súa labor en defensa, recuperación, promoción desta tradición coa distinción de xeneral e cabaleiro de honra da Raíña Lupa. A continuación paso a ler pois unha copia da acta. Corte da Raíña Lupa. Por orde da súa majestad, reúnese a nobre orde dos xenerais e xeneralas da Raíña Lupa xunto coa Comisión Permanente da Festa da Filloa de Lestedo en data 9 de marzo de 2019 e acordan por unanimidade conceder a don Esteban Estevez Maza a condecoración creada ao efecto xenerala e xenerais, cabaleira e cabaleiro de honra da Raíña Lupa pola noble e inestimable colaboración na Festa da Filloa e nos altos e atranques, feitos ao servicio da soberana no territorio de Lestedo, sempre de forma desinteresada e permanente, asinado e selado. Vai a impoñer a medalla Olaya Canaval, que foi a condecorada no ano pasado. Para as cámaras sempre, aí. Eso.
facendo a imposición da condecoración de General a Esteban Estevez Mazo. Un aplauso. Non sei se queres decir algunhas palabras, Esteban. Si, di algo, ben. Boas tardes. Nada, eu só agradecer a comisión, ao Estedo e ao xurao por darme esta medalla e moitas gracias. Viva a festa da Filloa e viva o Estedo. Desfrutamos agora do vosso atranque, cambio que irades. Queremos dar a benvida a todos os presentes que vives a Filloa de lugares diferentes. Aquí nos atopamos correos e generales, algúns facendo campaña para as próximas municipales. Pois que quede ben claro e que non o dubide nadie, aquí os xenerais somos a máxima autoridade. Na comarca da Ulla nos damos os atranques e levantándose nosa espada o valente que se poña diante. Defendemos as nosas terras e tamén a nosa honra, con versos e con palabras e tamén con moita honra. Pois que así continúe a nosa tradición, a los xenerais da Ulla e que viva a nosa unión. Atención, señores, digan todos conmigo a una sola voz. Viva a noble orde dos xenerais e correos, comparsas e parrandas da comarca da Ulla. Atención, señores, digan todos conmigo a una sola voz. Viva el señor Manuel Munín Fernández, acompañado de su familia y demás familia, como alcalde del concello de Boqueixón e natural e residente en San Verísimo de Segude. Viva la gente de su mayor aprecio. Viva la gente que nos acompaña, admira y rodea. Vuelvo y repito, viva señorito Ovidio Rodeiro Tato en compañía de su mujer y demás familia, como delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña e como natural de Santa Mariña de Gastral e residente en Santa María del Estedo. Viva la gente que lo acompaña, admira y rodea. Atención, señores, digan todos conmigo a una sola voz. Viva el señor José Manuel Canaval Vázquez, acompañado de su esposo y demás familia, como presidente total da Filloa e natural e residente nesta misma parroquia. Viva la gente de su mayor aprecio. Viva la gente que nos acompaña, admira y rodea. Atención, señores, digan todos conmigo a una sola voz. Viva señora María Pera como reciente mamá de Lila anterior de Dalia como grandísima actriz, pero sobre todo como mejor presentadora de toda Galicia. Esperemos que pronto lle quite o posto a Galloso como natural do concello de Boqueixón e residente en Bertamiráns. Viva la gente de su mayor aprecio. Viva la gente que nos acompaña, admira y rodea. Vuelvo y repito, viva la 36ª edición da Festa da Filloa del Estedo. Viva la gente que nos acompaña, admira y rodea. Eu creo que foi a mellor viva que me botaron, vamos, en toda a historia dos carnavais. Moitísimas gracias, con isto xa marcho contenta. Xa marcho contenta. Pois ata aquí chegamos un ano máis. Moitísimas gracias de corazón por estar aquí, de verdade. Non me repito que quero que vayades comer filloas e que disfrutedes mentres a choiva nos deixe, pero se non nos disfrutamos igual. Gracias. Espero vervos pro ano que ven. Un pico moi forte, gracias. Gracias, gracias, gracias. A disfrutar e a
comer. Agora imos pa foto, non marche nadie do escenario. Vamos a facer unha foto aquí para que quede en constancia que estivemos aquí un ano máis. Dígame. Entón, que vas polas festas facendo foto? Facendo, si, difundindo Galicia, as festas, as tradicións. Pois isto é importante, tens que ir despois a de Muimenta, da Baña e todas esas. Ala, venga. Viva a festa del Estedo! Vémonos pro ano que ven! Quiero mandar